Con quién falabas? ¿Y a ti qué te importa? A mí no me importa, pero cuando papá se decate, a mí me toque pagar los platos rotos, va a me importar. Es moito. ¿Qué se supone que voy a descubrir, papá? Que no son parvo, que sé que estás fodiendo con banco do bar. Chamas a Belén, non é banco. Solle faltan dos ou tres dedos. Tanto me ten, vale. Polo ben de todos, procura ser máis discreta. Como fago? Non sei, fixo que son feliz casando pola forza cun ese imbécil. David non mal, tío. Non, non é un pimpín con aire de narco ruso que nace un corpeito. E que vai? Se o coñeceses non falarías así del. Tens que darlle unha oportunidade. Se cadra, acabache gustando. Pero que non me dá gana. Non vou querelo. É que isto non se trata de amor. Isto é un asunto familiar, Áurea. Estas son ordes de papá, punto. Pero que papá non me pode vender como se fose unha vaca. E que non estamos na Idade Media. Non, estamos peor. Xente como a él vive nas cavernas, vale? Son capaces de facer calquera barbaridade. Eu tamén. Como que? Que podería liscar daqui para sempre. E canto crees que van tardar os homes de papá ou os do ruso en atoparte? Isos non te matan antes. Estou disposta a correr o risco. Sí, e o teu mozo? Abel vai correr o risco tamén. Porque se cadra ti zafas, pero él... É que non sabes o que é capaz de facer, papá. Créeme, non biches nada. Pero ti non és como a él. Pero é o que manda, Áurea. E a nós toca nos obedecer. E non hai outra saída. Breixo, a min a ver gústame de verdade. Falarei con papá, vale? A ver se o convenzo. Farías iso por mí. Por ti non, por Abel, que será manco pero moi riquiño. Ui, cuidadiño que vin o primeiro.